Bueno, bos días. Comparecemos, como todos os meses, unha vez que temos publicadas as cifras oficiais do paro e tamén das afiliacións, para dar conta de como está evolucionando o mercado laboral en Galicia. Eu xa saben que sempre digo que hai que atender a evolución pois a medio e longo prazo, pero o certo é verdade que as cifras reflictan neste momento unha moi boa evolución do mercado laboral galego. Canto ás cifras do paro, logo dunha baixada neste mes de máis de 3.600 persoas desa lista do paro, podemos decir que por primeira vez en toda a serie histórica a cifra de parados en Galicia está por debaixo dos 117.000 parados, en concreto 115.545 parados. Eu creo que isto nos sitúa nunha moi boa posición, supón unha baixada en términos interanuais, en porcentaxe un 8,54% de baixada no paro. Eso supón que Galicia é a terceira comunidade autónoma na que máis baixa o paro, está casi 3 puntos por riba en baixada de paro da media nacional. Baixo o paro nas cidades, nas 7 cidades, baixo o paro en todos os sectores económicos, e se atendemos os colectivos prioritarios tamén temos moi boas cifras. Temos a cifra de mulleres desempregadas máis baixa de toda a serie histórica e o mellor mes de abril en canto a baixa de paro nos menores de 30 anos e nos parados de longa duración. Se nos referimos ás afiliacións, tamén boas noticias, boa cifra. Estamos nestes momentos nun 1.087.000 afiliacións, que supón a cifra máis alta nun mes de abril de toda a serie histórica, subindo respecto do mes de abril do ano pasado en 19.000 afiliacións. En definitiva, aquí temos que seguir apostando por un mercado laboral galego, dinámico, inclusivo e que xere emprego de calidade. E, sin ningunha dúbida, coas cifras deste mes, é claro que vamos na boa dirección.